Podemos empezar este acto coa letra da canción Eu son de Celeiro. Esta letra di así: ao norte da nosa Galiza, onde a mariña luguesa, xunguido á beira do mar, hai un pobo que latexa. Eu son de Celeiro, sonche mariñeiro, xa me ve de tradición, non me asusta o vento, loito con mal tempo aló no mar do gran sol. Eu son de Celeiro, dun porto pesqueiro que camiña rente ao mar. Eu son mariñeiro, eu son de Celeiro, pobo que me fai soñar. Hoxe somos todos de Celeiro, acompañando aquí a xentes do mar, representados pola súa cofradía de pescadores. Vou a continuación a dar lectura do acordo adoptado polo Pleno da Corporación en data 18 de outubro, no que se aprobou a proposta da concesión da medalla de ouro do noso Concello á Cofradía de Pescadores Santiago Apóstol de Celeiro. Celebramos hoxe o primeiro século da que foi a primeira cofradía de Galicia e que deixou unha impronta fundamental no sector pesqueiro da comarca da provincia. Un símbolo e unha institución imprescindible a que hoxe o Concello de Viveiro honra coa súa máxima distinción. Sodes un exemplo e dende o Goberno queremos trasladarvos novamente as nosas felicitacións e o noso apoio. Que estes 100 primeiros anos señan un inicio de moitísimos máis, en donde sigan sendo as xentes do mar de Celeiro, as xentes do mar de toda esta comarca, pois eses valientes que foron no pasado, estes valientes que son no presente e estes valientes que serán no futuro. As miñas felicitacións, parabéns e que por moitos anos máis que sigamos a disfrutar da cofradía de Viveiro, dos seus patróns, dos seus mariñeiros, das súas mariscadoras e da nosa xente do mar. Viveiro e Celeiro son sinónimos de pesca, de xente do mar. Por iso no acto de hoxe non só conmemoramos unha data simbólica, senón tamén que esta ceremonia é tamén un homenaxe a tantas familias e a tantas persoas do noso Concello que dedicaron a súa vida ao mar e á pesca, contribuindo a facer deste sector o noso sinal de identidade. O Concello de Viveiro fará entrega a continuación da medalla de ouro da moi noble e moi leal cidade de Viveiro á Cofradía de Pescadores Santiago Apóstol de Celeiro, unha concesión reservada a aquelas entidades que forman parte da historia da nosa vila con nome propio. Quero subliñar que a homenaxe de hoxe vai dedicada a xentes do mar, de Celeiro e de Viveiro, lóxicamente, de todo o municipio, os que antes nos precederon cos seus sacrificios e os de agora, porque en base á súa herdanza e legado podemos construir unha entidade sólida que cumpre 100 anos. En cada rede lanzada ao mar, en cada cesta de palangre, en cada anzol, en cada volanta, en cada nasa, en cada amencer no horizonte, na costa ou en alta mar, veuse tecendo e síguese tecendo a historia dun compromiso inquebrantable coa sustentabilidade e ca comunidade e a súa tradición pesqueira. No nome da Cofradía de Pescadores de Celeiro agradecemos profundamente ás autoridades municipais e resto de autoridades autonómicas, tamén aquí presentes, a todos os veciños, que é un grande honor para nós recibir esta distinción, que este recoñecemento sirva para fortalecer o noso lazo co mar e que en cada destello desta medalla reflita o resplandor da nosa dedicación compartida hacia un futuro mariño sustentable e unha comunidade pesqueira unida. Que viva a Confraría de Pescadores de Celeiro e que viva a cidade mariñeira de Viveiro. Grazas a todos.